Revive Santiago fará de Compostela unha cidade máis accesible, máis inclusiva e máis patrimonial. Neste 2018 comezaremos a facer realidade os proxectos incluídos na EDUSI, a Estratexia de Desenvolvemento Urbano Sustentable Integrado, financiada con 10 millóns de euros de fondos FEDER da Unión Europea, complementados con máis de 2 millóns de euros de fondos propios municipais, porque é o momento de apostarmos por un modelo de crecemento máis intelixente e integrador, no que as cidades sexan protagonistas, e porque Santiago sabe como debe ser o seu futuro e como debe construílo desde agora. Compostela revive a través da súa veciñanza, porque ninguén mellor que os veciños e veciñas de Compostela para saber cales son os retos de futuro da capital galega, nin cales son as súas principais carencias do presente. Este tipo de proxectos, como entidade veciñal, son moi interesantes por canto somos partidarias e defensoras da participación, entendendo a participación como un espacio no que hai diálogo e transparencia, que se crea unha confianza na que, digamos que a cidadanía e os que teñen que tomar as decisións traballamos conxuntamente. O proxecto ten algunhas virtudes, dúas que fundamentalmente para min, unha que ten proxectos moi concretos e outra que ten partidas orzamentarias ligadas, explícitas, que fai creíble que esos proxectos concretos se leven a cabo, porque xa hai moito tempo que Castrondouro debería terse modificado, e a ver se vai desta, xa hai moito tempo que Batalla de Clavijo teña que terse humanizado, a ver se vai desta, e vamos a atender todo aquilo que entendemos que é necesario atender xa. Os proxectos incorporados ao Revive Santiago foron deseñados para rexenerar os barrios con maiores demandas e revitalizar o seu espazo público, para fomentar a mobilidade urbana sostible e para recuperar e promocionar o patrimonio natural, histórico, arquitectónico e cultural. Revive Santiago fomentará tamén a eficiencia enerxética e o uso de enerxías renovables e apostará polas TIC para mellorar a calidade de vida da veciñanza e a súa relación coa administración. O Revive é interesante por dúas cousas. Unha, porque é un proxecto transversal que se centra na cidade e nas persoas que viven nela, e despois por outro porque é froito dun camiño novo que é o da participación e, digamos, o feito de que se involucren máis as entidades e as persoas nos proxectos que ao final deciden como é a nosa cidade. Un risco que lle vexo eu a este tipo de proxectos, que estén sometidos aos vaivenes dos gobernos que o teñan que xestionar. Esperemos que non sexa así, esperemos que este proxecto pola súa entidade sexa asumido por todas as forzas políticas presentes e futuras e que teña continuidade e que isto sea o principio de algo máis, de unha forma nova de facer as cousas. Revive Santiago fará que teñamos unha cidade máis accesible e máis inclusiva e reivindicará a Compostela patrimonial. Queremos construir unha cidade para o futuro, entre todas e todos, unha cidade que se preocupe e coide das persoas que habitan, que coloque no centro as necesidades da xente e procure solucións aos nosos problemas do día a día.